dous amigos que a min me recordan moito os do pai. Aí temos a tres: a José Luis Ballester, Pepote, que foi conselleiro de deportes e acabou no banquillo polo caso Urdangarín, íntimo amigo de Felipe e de Cristina. En esta outra foto o temos con Kiko Sánchez Luna, compañeiro de regatas de Valencia, que tamén acabou no banquillo por varios casos de corrupción no entorno da comunidade autónoma destos casos grandes de corrupción de Valencia. E, por suposto, máis coñecido de todos, que é Javier López Madrid con Pillogui. Estamos tragando moitísimo. De logo, Franco deixou todo moi ben atado e ao longo da transición esta impunidade se foi reforzando e os suíces ademais controlan moito o acceso á xudicatura, aos estudios, ás posicións, e aí non entra ninguén que eles non queiran.